As bateas da Ría de Arousa están vendo comprometida a colleita deste ano e veremos a do que ven. Hoxe acompañámolos para comprobar o estado do mexillón e preocupa a Ester. Hai moita preocupación entre os bateiros da ría, sobre todo os dos polígonos máis próximos á desembocadura do río. O exceso de auga doce matou prácticamente toda a cría, haberá que repoñela, pero o máis grave é que este ano están sacando tamén mexillón morto das cordas de engorde, unha situación din que nunca viran ata agora. Sabes, está todo morto, verdad? Todo morto, todo o marisco grande está morto. De moitos metros, 3, 4 metros para baixo. Xa se ve que ten a boca aberta e que bota todo o mexillón a carne fora. Está todo morto. É así case cada corda que levantan neste polígono entre Boiro e Vilagarcía. Os mexillóns que xa estaban para vender morreron polo exceso de auga doce e temen polos que aínda sobreviven. Que están débiles e desploma co agua dulce, máis cos temporales desploma. É moi serio porque levanos ao pan de comer. Ese auga doce matou os adultos, nin falar xa da desfeita que fixo coa cría. Xa vedes como cae. Está toda morta. Isto está todo morto. Nada. Isto agora volverá a levantar e volverá a enrollar con cría nova e esperar a que se vaya un pouco a agua dulce e volverlo a facer. Toca duplicar traballo e gasto para repoñela e iso se pode porque din que tampouco hai cría nas pedras. Sen cría e cos adultos morrendo, dáse a tormenta perfecta. No 2006 chegou a haber 5 metros de agua dulce, pero no tema no 2006 si se pudo repoñer a cría, que sí que había cría para repoñer. Tiñamos toda a costa tamén para poder conseguir a cría e agora non. Preocúpalles que a falta de cría comprometa a campaña do ano que ven. A deste xa a prevén desastrosa na Arousa. Hai perda de produción, de kilos de produción e perda económica, porque a parte de arriba da corda é a flor, é o que te axuda a que teña un pouco mellor tamaño e un pouco mellor en carne. Eses 3 ou 4 primeiros metros afectados das cordas tamén son en cantidade unha perda significativa. Calculan que nestas bateas puido morrer xa o 40% da produción.